terceira liña, por trás de salgueiros e amieiros. Tamén existen plantacións de choupos, embora non sexa unha árbore aventureira como as outras. O bosque ribeirego ocupa as beiras do río Louro e os seus afluentes, pero tamén amplas zonas chairegas entre as que destacan tres: o amial de Albelos, o das Travesas e o situado ao norte da Lagoa de Budiño. Unha especie moi común nos bosques de ribeira das Gándaras de Budiño é o dentabrú ou fento real, que desenvolve unha curiosa adaptación: un tronquiño que lle permite zafar dos asolagamentos. Outros ecosistemas comuns nas Gándaras son as carballeiras, os eidos e os cultivos forestais de piñeiros e eucaliptos. A totalidade das especies de plantas máis orixinais do espazo natural áchanse nos hábitats de turbeira e gándara. Succhisa piñatifida en Gándaras, Egenista en Xistrocarpa e Rincospora modesti luceñoi en turbeiras están catalogadas en perigo de extinción a nivel estatal, malia que a última é posible que se extinguira nos últimos anos. No ámbito galego encóntranse ameazadas varias especies. O toxo portugués en Gándaras, o buño de braña, a herba cheirenta e as papamoscas nas turbeiras. E os rabuñalobos nas zonas de transición entre ambas as dúas. Nas lagoas vive unha grande variedade de especies de plantas que son o refuxio de moitas especies de animais. Algunhas delas son o ambroíño de río, a espiga de auga, a lentella de auga, o buño, a espadana e o salgueiriño. O bosque de Ribeira, un dos meirandes da Galiza, abeira tamén un grande número de especies. Árbores como o amieiro, o salgueiro e o freixo, arboriñas como o sanguiño e fentos como o blezno ou fenta. En chans máis secos, os amiais son sustituídos polas carballeiras, que alén do dominante carballo e da escasa sobreira, contan con arboriñas como o loureiro e a pereira brava. Gabeadoras como a edra e outras máis pequenas como a silvarbeira. Aliás, nas Gándaras moran varias especies de plantas alóctones. Unhas, como os choupos nas ribeiras do Louro e os piñeiros e eucaliptos nas abas dos montes, son cultivadas para tirarlle aproveitamento a madeira. Outras, como a robinia, a acacia, a mimosa, a herba carmín e a cortadeira, válense da súa grande capacidade colonizadora para espallárense polo territorio.
Hai 20 anos, o censo de vertebrados das gándaras ultrapasaba as 200 especies. A degradación sufrida dende aquela provocou a desaparición de moitas delas e a escaseza doutras en tempos abondosas. A perda de extensión e fondura da lagoa de Budiño é a causa principal da fuxida de varias especies de aves como o demo negro e o pato cullerete, e da reducción de outras como o fonducho e a garza pequena. Tamén liscou a cegoña e crese que desapareceu o sapo de uña negra. Porén, a riqueza faunística segue a ser notável. Existen 4 especies catalogadas como vulneráveis no borrador do Catálogo Galego de Especies Ameazadas: a salamántiga, a rapa tilonga, a escribenta das canaveiras e a auganeira, e outras 2 catalogadas en perigo de extinción: o charneco como nidificante e o sapoconcho común, que conserva nas gándaras a principal poboación galega. En gándaras temos 2 tipos de sapoconchos, o sapoconcho autóctono e europeo, que isto que teño aquí, que, como podedes ver, é un pouco máis oscuro e ten moitas partes do corpo, e incluso na parte superior do caparazón ten liñas marelas e no corpo ten pintiñas marelas. Esta especie, como comentaba, a especie autóctona, e logo temos a outra especie que é o cagado, o sapoconcho leproso, que é autóctona da Península Ibérica, pero de momento non se sabe moi ben se as poboacións que temos aquí nas gándaras son introducidas ou son tamén animais que veñen da parte sur da provincia, porque no Miño parece ser que sí que temos poboacións autóctonas. Hai moito tráfico destes animais polo comercio, para mascota, e esa pode ser unha das causas de que teñamos tantos animais aquí. Como podes ver, se os tedes xuntos na man é moi difícil confundirse, un é máis ben negro e outro é máis ben marrón, e o leproso non ten pintiñas marelas, pode ter algunha marca laranxa, pero casi ninguna. Outras especies interesantes presentes no espazo natural son o espiñento, a lontra, a garza real, o gabián, o miñato, o rascón de auga, o picapeixe, a pillara areeira, a andoriña das barreiras e a bacaloura. Como acontece ca flora, son varias as especies de animais alóctones asilvestradas. Algúnas delas afectan negativamente os sapoconchos. A nivel de conservación, os problemas que teñen as 2 especies, pois, bueno, temos o problema de que teñen moita introducción de especies exóticas. Temos aquí nestas barreiras temos visón americano, cangrexo americano, peces introducidos como a perca negra americana, ou tamén lle chaman black bass, a tartaruga de Florida. Todos estes animais compiten con eles ou ben polo alimento, ou ben desplazando dos lugares de asolamento, ou poden incluso transferirlle parásitos ou enfermedades. Si algún de vos atopa algunha vez un sapoconcho na carreteira, sexa cal sexa, o mellor que podes facer é chamar o Seprona ou chamar a Consellería de Medio Ambiente, e xa vos mandan alguén para que o recollan e o leven a un centro de recuperación. Son poucos os elementos prehistóricos que non foron estragados nos últimos 40 anos. O xacigo paleolítico das Gándaras de Budiño apenas mantén unha pequena superficie, a pesar de ter sido nomeado en 1997 como ben de interese cultural. As 7 mamos catalogadas no val foron destruídas nos últimos 20 anos, ben pola ocupación industrial, ben pola execución de aterramentos ilegais. Primeiro, elimináronse as 4 do Couto Vello e a da Devesa do Rei, e recentemente a do Monte Carrexón e a das Gándaras.
A mesma sorte correu en 1967 a famosa cista de Atios, un enterramento individual do que só se conserva o enxoval mortuorio. As súas pezas e outras topadas no xacigo paleolítico das Gándaras expóñense no Museo Quiñóns de León de Vigo. Existen varios castros ao longo do val representativos da Idade do Ferro. Os máis achegados ao Louro son o de Castrelos, en Atios, e o de Arraial, en Rebordáns. Ambos os dous encóntranse moi alterados. De épocas históricas, compre destacar as construcións destinadas a salvar os cursos fluviais e as utilizadas como paso de persoas, gando e colleitas nos períodos de asolagamento. Bos exemplos das primeiras son as pontes da Veiga e da Madalena, e outras máis pequenas como a das Febres, a do Baranco e a que comunica Atios con Pontellas. As segundas son as Poldras. A máis coñecida é a que permite o paso entre a aldea da Fernal e Orbenlle. Outras construcións comúns son os cruceiros e os muíños. Entre estes últimos destaca o do Louro, cas súas tres mos. O patrimonio cultural complétase co Sendeiro das Greas e co Camiño Portugués, que percorre de sul a norte o espazo protexido. Logo de case unha década dende a proposta de inclusión na Rede Natura Europea, as Gándaras de Budiño áchanse no seu pior momento. Porén, seguen a posuír unha riqueza natural e cultural extraordinaria. A vindeira posta en marcha da depuradora de Guillarei e a execución do proxecto de restauración, conservación e uso público da Confederación Hidrográfica do Norte deberían supor a fin dos vertidos indiscriminados ao río e a recuperación parcial de algúns dos hábitats máis ameazados. Esperamos que poñan a funcionar rápido a depuradora e canalicen todos os vertidos para ver se de unha vez por todas podes pasear pola beira do río Louro e respirar ao mesmo tempo, non? Ahora que se fixo o máis difícil, pues, será cuestión de tempo que vayan pouco a pouco canalizando todos os vertidos a depuradora. E as propias empresas que vayan facendo as súas depuracións previas, non? Para verter ao colector xa en unhas determinadas condicións, que garantice que a depuradora funcione. Entón, pois, unha das actividades que tiñamos propostas a faianos no plan para a recuperación das Gándaras era, xa digo, poñer unha serie de presas pequeniñas que permitiran ir elevando o nivel do río e que o agua de forma natural resbordase hacia a Gándara e houbera un equilibrio depois entre a agua que desborda hacia a Gándara que sale e conseguíamos elevar o nivel aproximadamente 70 centímetros, que era o que hacía falta para recuperar aquel nivel anterior que había por lo menos nos anos 80. ¿No? Outras actividades era dragar selectivamente determinadas zonas de espadañais e de carrizais. As canteiras que había, os arrastres foron depositando realmente na Gándara, non? Entón tamén eliminar parte deses arrastres, eliminar certas barreiras que había na Gándara, bueno, pois incluso unha das alternativas era en unha das parcelas que quedaba crear un montículo que se vera desde arriba, que se podía ver a Gándara, con todos os restos que se sacaran se podían levar ali, crear unha especie de montículo que servira como observatorio natural, non? Tamén a Consellería de Medio Ambiente e a Asociación de Empresarios das Gándaras desenvolven proxectos para mudar a situación actual. O proxecto do PIE elaborouno a Asociación de Empresarios das Gándaras Porriño en colaboración coa Consellería de Innovación e Industria. É un estudio que avaliou toda a realidade empresarial, industrial e medioambiental do parque empresarial, tendo en conta a riqueza
dos hábitats e da zona ecolóxica que están dentro do Plan Parcial das Gándaras e do Parque Empresarial. Ese análisis analizaba a viabilidade de integrar o Parque Empresarial nun modelo propio ao dun parque empresarial sostible. A viabilidade do espazo natural dependerá de que se rendibilice social, económica e ambientalmente. Para isto é esencial o funcionamento do Centro de Interpretación da Natureza, construído no ano 2002 e aínda sen uso. A restauración dos valores naturais e culturais degradados, a recuperación de certas actividades tradicionais e a potenciación das compatíveis co medio deben tamén contribuir a cambiar a visión que aos poucos se foi creando sobre este espazo natural. Suxestións, bos desexos e propostas hai abondo. Y también en un polígono industrial no pierde nada por tener en una plaza o en un punto de entrada de fábricas o de accesos o de avenidas, dejar un punto para hacer también dejar el museo visitable del yacimiento, donde se explique al público qué es lo que la humanidad antigua, cómo trabajaba y cómo aprovechaba también allí ese terreno. Os empresarios consideran que esa riqueza ecolóxica que é un referente a nivel galego debe ser máis analizada e máis estudiada por todos, en primeiro lugar polas administracións.